A continuación, esperemos que choredes moito co noso For Natalie, o terceiro movimento da terceira sinfonía, a tráxica de Barnes. Esta sinfonía foi un encargo das Forzas Aéreas estadounidenses ao compositor James Barnes, que comezou a escribila nun momento moi tráxico e duro para ele, xa que recentemente falecera a súa filla moi pequena, Natalie. A obra avanza desde a escuridade máis profunda da desesperación dun pai ata o brillo da plenitude e a alegría, polo seguinte que vos vou contar. O primeiro movimento está cheo de frustración e amargura pola perda dunha filla. O segundo, que ten que ver coa pomposidade e a vanidade do ser humano, ten un sarcasmo e unha dozura amarga. E o terceiro, que é o que nos imos interpretar, é unha fantasía sobre como sería o mundo se Natalie non tivera falecido. O cuarto e final representaría un renacemento do espírito, xa que 3 días despois de terminar de compoñer a sinfonía nacería o fillo de Barnes, Billy. Aproveitamos tamén para dedicar esta peza a todos os que botedes en falta alguén nestas datas e tamén para que valoredes quen aínda permanece con vos. Que bonito.
Thank you.